van a cruzar o Ecuador, demostrando seu valor, cabaleiros do honor, sen retroceder, sen desfalecer, imos explorar. Nin no inferno dun mar de inverno nos poderá parar. Se hai un fin común baixo teu azul, no Era unha vez os exploradores. sen pensar xamais fuxir, superando calquera mar. Imos explorar a inquietude, a outra latitude, non deixa de empuxar. Sempre o corazón cheo de ilusión, cando aumenta o furacán, sortealo con afán. A aventura é un deber, e ao final poder os primeiros ser. Imos explorar, imos outra vez, queremos saber o que hai máis alá. Bravo loitador, o explorador, sempre dando un paso máis, sen abandonar xamais, e loitando polos demais. Américo Vespucho. ¡Américo! ¡Américo! Oh! Oh! ¡Américo! Oh! ¡Américo! Ai. Que faz? Perdón, Capitán Ojeda, o papagaio... O papagaio tirou unha bota, non? Non, pero el foi... Non, tireina eu. Toma. Non nos movemos. Sí, non hai vento. Cando partimos prometiches que me contarías como ti, sendo fillo de notario, te convertiches en sabio e navegante. Así que son todo oídos, non teño nada mellor que facer ata que levanto o vento. Adiante, esta é a ocasión. Está ben. Pero é unha longa historia, sabes? Trátase dunha historia de amor que acabou mal. Todo comezou en Florencia hai moito tempo. Ai, Leonardo da Vinci, deberías mirar por onde andas. O mesmo che digo, Américo Vespucho. En que andas metido agora, Leonardo? Estou estudando pintura. Meu pai inscribiume no estudo de Verrocchio. Verrocchio, non me digas, é un gran pintor, tes sorte. E ti? Eu estou estudando. Meu tío Giorgio estáme aprendendo latín, matemáticas, astronomía, historia e filosofía. Pois ti tamén tes sorte, Américo. Vas ser sabio. A min tamén me gustaría. Oh, estudar matemáticas e latín. Ata logo, Américo. Adeus. Imos empezar coas matemáticas, como che dixen. Américo, aprendinche todo o que sei. Paolo Toscanelli, o gran xeógrafo, vaiche amosar as súas últimas teorías. Todo o mundo sabe xa que se pode ir a Asia bordeando África. Pero eu creo que en moito menos tempo, navegando cara ao oeste, tamén se pode chegar a Asia. Entón a Terra sería moito máis pequena do que se pensa. É posible. Enviei o meu mapa a un mariño xenovés que quere intentar facer a viaxe. Chámase Colombo. Iso é Cristóbal Colombo. Grazas a Arquímedes, ás matemáticas de Euclides e á xeografía de Ptolomeo, as estrelas xa non teñen ningún segredo para min, Simoneta. Todo iso é moi interesante, primo Américo. E que vas facer con todos eses coñecementos, aparte da filosofía dese Platón do que me falaches tanto a última vez? Aínda non o sei, Simoneta. Gustaríame viaxar, explorar o mundo. O único que sei é que un día hei ser famoso. Que guapa és, prima Simoneta. Pero que beleza. Cabaleiro, sodes moi impertinente. Desculpádeme, pero estou impresionado. O voso rostro ovalado, o brillo do voso cabelo, esa figura esbelta, esa mirada de anxo. Como vos atrevedes, cabaleiro? Quen sodes? Perdoádeme, pero sabedes, son pintor, chámame Botticelli. O famoso Botticelli? Home, tanto como famoso, sí, Sandro Botticelli. Actualmente estou preparando un cadro, O nacemento de Venus. Soñaba con atopar unha modelo e vos sodes... Señor Botticelli, de verdade credes que eu podería...
Oh, estou seguro. Rógovos que aceptedes. O meu cadro representa o renacer da vida, o frescor, o símbolo do amor puro que xorde das augas para conquistar o mundo. Creo que ata hoxe ninguén conseguiu expresar iso nun cadro. Pero co voso rostro de virxe, a vosa cara angelical, idesme inspirar. A vosa pureza levará a miña imaginación a outro nivel. Despois diso, eu tamén intentei pintar, pero non tiña moito talento. Que? Sei que non tes fame, Américo. Aínda non fixen nada coa miña vida e vou facer 30 Eu anos. coñezo moitos Medici e podo conseguir que o contraten no seu banco. Bah, sabes, tío Giorgio, todos están facendo cousas magníficas. Leonardo é un gran pintor, Botticelli tamén. E o pequeno Maquiavelo estáse dando a coñecer grazas á política. Pico de la Mirandola, que é 10 anos máis novo ca min, sabe de todo. E eu non fixen nada, ninguén vai recordar o meu nome. Quen sabe, Américo, o mundo está en ebulición, estamos a finais de século. E hai tantas e tantas cousas que facer e que descubrir. Xa estou farto deste traballo. Américo, tes visita. A súa excelencia Lorenzo de Medici. Escoita, Américo, és un bo banqueiro, pero aquí abúrreste. Gustaría ir ao sur de España, a Sevilla. Ali teño negocios interesantes. Xa está, estou pronto, excelencia. Benvida a Sevilla, sodes vos Américo Vespucho de Florencia. Como o sabedes, señor Berardi? Aquí non se acostuma a levar cores tan vivas. Os españois gustan esas cores escuras. Chegade xusto a tempo, necesito organizar unha grande expedición. Un tal Cristóbal Colombo pretende ir ás Indias navegando cara ao oeste. Escoitastes ben, cara ao oeste. Cristóbal Colombo. Xa oín falar del antes. E o 3 de agosto de 1492, Cristóbal Colombo saiu de España con rumbo ao oeste. Poida que a súa viaxe durase un ano, pero chegou ás Indias. Ás Indias, dicides? Estades seguro de que chegou ás Indias? Por suposto, senón de un día vir eses indios. A min contáronme que os indios levan turbantes na cabeza e vestimentas de seda moi luxosas. Señor Berardi, teño a intención de volver partir dentro duns meses con máis naves. Poderíamos encontrarnos en Cádiz. Alí vou preparar a nova expedición. Almirante, aquí estamos. Perfecto, temos que andar lixeiro, señor Berardi. A miña nova expedición sae dentro de 3 meses. Esta vez irán 17 naves, máis de 1000 homes segando. Necesito 80 canóns máis 30 barrís de pólvora e 40 vacas, 2 touros, 100 cabalos e outros tantos porcos e cabras. Tamén 32 barrís de viño, 20 sacos de semente de trigo e 3 arados. Este sí que é un bo pedido, mansa obra. É de Cristóbal Colombo, non hai dúbida, graciosas majestades. Certamente chegamos á China. Estou de acordo. Cristóbal Colombo é un bo mariño, pero non sabe de xeografía. Para situarse, antes de nada, hai que tomar referencias cun astrolabio. Pensades que Colombo se equivoca? Sí, vou no demostrar e descubrir a verdadeira ruta das Indias. O resto xa o coñeces, posto que navegamos xuntos. Conto de todos os modos, así recordaremos como atopamos este pesado. Recibín os vosos informes, señor Vespucho. As terras que descubriu Colombo hai que exploralas e debuxalas, facer mapas delas e descubrir outras. Capitán Alonso de Ojeda, ides tomar o mando dun navío no noso nome. Américo Vespucho,
Debuxaredes mapas precisos. Cristóbal Colombo está na Española, ao noroeste. Imos poñer rumbo ao suroeste. Terra à vista! Mira, debemos estar na desembocadura dun río grande. Esta noite vou ir á terra para así medir a latitude. Só un gran continente podería dar lugar a un río tan enorme. Pareces a Venecia. Entón, imos chamarlle a esta terra Veneciña, ou mellor Venezuela en español. Non o entendo. Os barcos grandes saen barcos pequenos. Iso é maxia. Estamos en perigo. Veña, vamos! Mirade iso. Fogo! Non o entendo, non lles fixeramos nada. Aterrorizámolos, imos continuar cara ao sur. Hai que ter cuidado. Sí, pero vamos confiar na súa boa vontade. Ben, pois vamos. É verdade que parecen amigables, mesmo nos ofrecen comida. Mira para aquí, son perlas. É ouro. Iso é que hai unha mina. Pregúntalle onde está. Ouro? Quero máis. De onde sai o ouro? Isto ouro. Eu querer máis. Onde está? Ai. Ven. Iso non abonda. Fai falta tempo para reunir moito. Hai unha mina, estou seguro, pero non o quere dicir. Vamos capturalo. Sí. Vamos! Está quieto ou senón? Dime, onde está a mina? Ai. Pois xa abonda. Foi el o que empezou, Non fuches ti. Agora vas ver. Ai, la cabeza, toda la cabeza. Ai. Onde se meteu os salvaxes? Que volvamos. Pero se parecían amigables, que pasaría? Por alí. Ninguén pode vivir aquí. Vamos ver. Pero con cautela. Mira. Deliciosa. Vou levar unha. Oh, que maravilla! Isto non é a China nin as Indias, é un mundo novo, mirade. Un cogomelo. Ui, pero isto que é? Parece apetitoso. Oi, ai.
Socorro! Ai, non me gusta este sitio, quero volver á miña casa. Américo, mira isto. É un... Que bico! Américo, quero un, necesito un. Américo! Oh, Américo! Se segue así, vaste facer famoso. Hai que volver, senón podemos perdernos. Veña, vamos. Xa vimos bastante. Que animal tan raro. Quero para a miña colección. Solta ese animal, solta a xiña. Non vou loitar contra ese Xa non o gatiño quero. por culpa túa. Non o Se queres necesito. ese animal para a Podo túa pasarse colección, nel. ven Completei buscar a o que son. colección. No. Oi! A miña colección! Xa terás a ocasión de completala. Vou calcular a posición deste río. Ah, a estrela polar está moi baixa. A ver... 10 graus norte... Estamos só a uns centos de leguas do Ecuador. Isto non é unha illa, Alonso. Éche un mundo novo. E recorda lo que me respondiches. Acórdaste? Sí, poida que sexa un mundo novo, pero non che é o paraíso. Ai... E iso trouxonos aquí. Pronto nos a faltar a auga. Agora vou ir dormir un pouco. Chámame se se levanta o vento, de acordo? Mirad o mapa, nenos, para que o entendades mellor. Foi aquí, preto do Orinoco, onde Vespucho pisou por primeira vez a América. Estaba na desembocadura do Amazonas. E todos eses animais extraños e esas plantas que Vespucho recollera para a súa colección non se coñecían en Europa? Pois non. Non! Sabedes que en Europa non se coñecía o tomate, nin a pataca, nin o millo, os cacahuetes, os xirasois, a mandioca, o algodón, a pementa, o ananás, o chocolate. Tampouco o chocolate. Non, non había o cacao co que se fai o chocolate, nin o caucho. E que máis cousas non había? Ah, sí, por exemplo, o aguacate, o tabaco, deste ben puidemos pasar, a vainilla e tamén... O pavo, por suposto, como puiden esquecerme do pavo? E que foi dos nosos amigos que estaban varados porque non había vento? Que lles pasou? O vento acabou por levantarse, ides ver. América! Ai, que ocorre? América! Oh! América! América! Escoita, non o oes? Achegas unha tormenta, mira. E deixa de brandir esa bota, pona no pé dunha vez e déixate de historias. Mira, creo que vai ser forte. É mellor que a calma total, ou? Arriadas velas, todas as velas. América! América! Ai, todopoderoso que estás nos ceos, protéxenos da furia desta tormenta. Desapareceu o papagaio. Sí, nós temos sorte de seguir con vida. Xa non queda nin gota de auga. E ademais mollouse a fariña. Estamos preto da terra, colleremos provisión. Izadas velas! América! América! Ti! Van a acabar por afundirnos. Disparado o canón. Parecen serpes con patas. Son réptiles, pero vai a pel teñen.
Que dentes tan fortes teñen estas bestas? Home, non está malo, parece só polo. Creo que estamos no Ecuador. Propoño virar cara ao oeste. Home a auga! Virade todo a estribor! Sabedes, a auga é doce e sabe ben. Pero a ver, Giovanni, que é o que estás dicindo? Probade, xa veredes. Ten razón, non é salgada. E, en cambio, non hai terra á vista. Debe tratarse dun río xigantesco. Nese caso vamos coller auga, fainos falla. Izadas velas, rumbo oeste! Temos 3 brazas de calado. ¡Banco de area! Estamos exactamente sobre o Ecuador. Mañá remontaremos o río. Nin rastro do ouro. Que era iso? Que diaño? Oh! Porcos. Hoxe vai haber unha boa cea. Que é o que che pasa, Alonso? Biches que fociño. Non hai que terlles medo aos animaliños, Alonso. Estaba che quitando as formiguiñas. Non hai que terlles medo aos animaliños, Américo. Van cara ao noso poboado. Non creo que sexan amigos. Debemos deixar que se acheguen. Se o fan, matámolos. Por que? Ao mellor non son tan malos. Claro. Eu non creo que sexan humanos, así que matámolos e despois comémolos. Non vamos a observalos. Se hai que matalos, farémolo no seu momento. Estou de acordo. Vamos a escondernos. Bataki, boya, saka, yakatak. Amatia, budia. Aí vou. Ai! Vimos de moi lonxe, vimos do leste, de onde nace o sol. Queremos ser os vosos amigos. No 1501, Américo Vespucho, esta vez en Alonso de Ojeda, capitaneou 3 carabelas e partiu cara a unha nova viaxe por conta do rei Manuel I de Portugal. Debuxou mapas para establecer exactamente as longitudes e as latitudes e despois escribiu un libro. Vivín todas estas aventuras e souben entón que aquilo era un mundo novo. Algúns anos máis tarde, na rexión dos Vosgos en Francia, nun mosteiro onde imprimían mapas... Parade, parade, hai que cambialo todo! Que? Os mapas de Claudio Ptolomeo están mal? Sí, hai que cambialos, xa veredes. Pero... É histórico. Pero, irmán Martín, que dicides? Non o entendedes. Segundo Ptolomeo, non hai máis que 3 continentes, África, Asia e Europa. Pero agora hai un cuarto. Que? Descríbeo neste libro un gran viaxeiro chamado Américo Vespucho. Un cuarto continente? Oi, que non diría? E como se chama ese novo continente?
Pois non sei, non o menciona, pero podíamos chamarlle Vespucha. Europa, Asia, África, Vespucha... Oh, non, Martín, iso queda feo. Entón, América. Iso está mellor. Europa, África, Asia e América. Sí. Ben. E así foi máis ou menos como se bautizou o continente novo. E Américo pensaba que ninguén o ia recordar. Imos explorar, imos outra vez, queremos saber o que hai máis alá. Bravo loitador, o explorador, sempre dando un paso máis, sen abandonar.